Volvín. E non sei moi ben cando empezou este regreso. Se foi no aeroporto, no arrecendo salgado que xa se intuía no aire, ou moito antes. Nas historias mal contadas dos meus avós, cheas de silencios e promesas que nunca chegaron a cumprirse. Eu son desa xente que medrou lonxe. Coa Galicia convertida nun lugar case mítico. Máis sentimento ca xeografía. Falaban dela como quen fala dun amor que doe. A terra que os expulsou, o mar que lles deu de comer, pero tamén lles levou demasiado. Lembro as mans do meu avó, ásperas, sempre en movemento, e as pausas da miña avoa antes de rematar certas frases, coma se houbera cousas que non se podían dicir en voz alta. E eu, mentres tanto, fun construíndo unha Galicia propia, feita de retallos, de palabras soltas, de morriña heredada, sen ter aínda nada que botar de menos. Pero agora sinto unha necesidade nova: coñecer a terra que viu nacer aos meus avós, camiñar por ela, respirar o seu aire, tocar as pedras e o musgo que eles tocaron, sentir nela o seu pulso, o seu corpo antigo, e saber que eu tamén podo existir nela. Agora estou aquí, e a terra pesa. Pesa baixo os pés mollados pola chuvia fina, esa que non molesta pero cala ata os ósos. Pesa nos camiños de pedra irregular, nas leiras pequenas que parecen resistir por teimosía, nos muros cubertos de musgo que gardan séculos do segredo. Esta terra non é fácil nin amable, pero é verdadeira. E por primeira vez sinto que non teño que traducirme para existir nela. Quero coñecela de verdade, tal como eles a coñeceron, percibir cada recuncho como un latido compartido. E o mar? O mar é outra cousa. Non é o das postais. É bravo, gris, fondo. Respira como un animal antigo, indomable. Ás veces golpea, ás veces murmura, pero sempre está. Ás veces, cando o miro, sinto que me fala deles, na loita constante, na fame, no frío, nas madrugadas sen luz. Entendo mellor agora por que marcharon, e tamén por que nunca marcharon de todo. Porque o mar queda dentro. Hai algo que me rompe e me recompón ao mesmo tempo cando vou ao mercado de abastos. As voces das peixeiras chamándose unhas a outras. O brillo húmido do peixe sobre o xeo. O cheiro mesturado de sal, ferro e vida. Unha muller corta unha pescada con precisión mecánica. Outra ri mentras pesa ameixas nunha balanza gastada. Todo é sinxelo e profundo ao mesmo tempo. Aquí non hai présa, pero tampouco descanso. Hai rutina, hai verdade, hai unha forma de vivir que non pide permiso porque nunca o necesitou. E despois están as comidas da casa. O caldo que quenta máis ca o corpo. O pan que sabe a forno e a tempo. Os pratos que non precisan nome porque son memoria. Comer aquí é lembrar algo que nunca vivín, pero que, dalgún xeito, sempre foi meu. E a morriña, agora enténdoa. Non é só botar de menos, é unha dor doce, unha pertenza que non se escolle. É sentir que este lugar, coas súas feridas abertas e a súa veleza teimuda, te recoñece igual. Aínda que chegues tarde, aínda que chegues rota, aínda que veñas de fóra. Volver non é reparar o pasado. Non vou arranxar o que Galicia lles fixo aos meus avós. E sei tamén por que eles non puideron volver. O meu avó Álvaro nunca regresou. A terra que amaba fíxose allea. O mar que levaba dentro non lle deixou camiño de regreso. E o mundo fóra obrigouno a quedarse lonxe. Atrapado entre a lembranza e a necesidade de sobrevivir. A miña avoa, Soco, en cambio, morreu de pena. A morriña que acumulou en silencios, en ausencias e en promesas que nunca se cumpriron, consumíana pouco a pouco. Agora estou aquí, e sinto que eles, aínda que xa non camiñan comigo, viven en cada pedra mollada, en cada cheiro de mar, en cada prato que lembra quen fomos e quen seguimos sendo. E por primeira vez podo percibir a terra que os viu nacer como eles a percibiron, sentir nela o seu corpo antigo, o seu latexo, e camiñar dentro da memoria que me legaron. Pero estou aquí, pisando esta terra, mirando este mar, escoitando esta lingua que tamén é miña. E quizais iso non o cura todo, pero é suficiente para comenzar.